días. Hoxe vamos facerlle unha entrevista á mestra María, que é a mestra de infantil. Hola, María. Hola. Que tal se comenzamos? Cando vos que irades? María, cantos anos levas traballando neste colexio? Pois mira, neste colexio levo, agora é o terceiro curso, xa que levo 3 anos. Por que te fixeches mestra? Pois mira, a ver, a verdade é que a razón exactamente por que me fixen mestra xa non a recordo, porque eu creo que quixen ser mestra dende moi pequeniña. Dende máis ou menos que tiña a vosa idade ou incluso antes, xa xogaba sempre na casa cos meus primos, sempre eu quería ser a mestra e eles eran os alumnos e eu poñía traballos. E eu creo que dende sempre me gustou moito os nenos pequenos e disfrutaba con eso. Gustache traballar neste colexio? Pois a verdade é que me encanta, Juan. Encántame traballar neste cole. Xa o coñecía antes de traballar aquí, porque antes de ser mestra nel, pois tamén fui mamá de unha alumna deste cole, porque Marta xa tuvo a suerte tamén de estar neste colexio. E a verdade é que teño moita sorte de estar traballando aquí. Traballaches nalgún outro colexio? Sí, traballei en outros coles antes, xa traballei en varios coles, a verdade que por diferentes zonas de Galicia, e logo tamén estive 10 anos traballando nunha gardería aquí en Ribeira. Onde estudaches? Estudiei en Santiago. Gustache ler? Sí, gústame ler, o que pasa é que recoñezo que non leo moito porque non teño moito tempo e sempre encontro outras tarefas que facer e ao final non leo o que me gustaría, pero sí que me gusta. Cal é o teu libro favorito? O meu libro favorito? Pois a verdade é que non te podería decir un. Me gustan moito, pois creo que como mestra de infantil me gustan moito os contos clásicos, o Principiño, Carapuchiña, me gustan moito. E logo últimamente, así libros que leí últimamente e que me marcaron foron os libros de Rebecca Wild, que falan sobre a infancia dunha maneira que me gusta moito. Gustache facer deporte? Bueno, gústame máis ler que facer deporte. Gústame moito bailar, pero creo que bailar non se pode considerar un deporte, non? A camiñar vou algunha vez, pero non son moi deportista. Cal é a túa froita favorita? Pois mira, a miña froita favorita a que tomamos hoxe no almorzo, as fresas, me encantan moito. Cal é a túa comida favorita? A comida. A comida favorita me pasa como cos libros. Non te podería decir unha única comida favorita, hai moitas comidas que me gustan moito. Se tivera que elixir unha, pois o millor o polo asado, ou a tortilla me gusta moito, o espagueti. Grazas, María, por estar aquí. Esperemos que vos gustase. Gracias a vos, chicos, me encantou.